Estamos hoxe aquí para poñer en valor as loitas que están a acontecer no país. Nun intre no que a clase traballadora galega está a sufrir a maior desvalorización dos seus salarios en 40 anos. No que os soldos subiron 4 veces menos cos prezos e de manterse a inflación ao ritmo actual ata decembro, perderemos unha mensualidade inteira do noso salario. E mentres, o capital e o liberalismo económico anuncian con toda ostenidade que para frear a espiral de prezos é necesario a contención de custos salariais. Unha vez máis, queren aproveitar a enésima crise do capital para empobrecer e ampliar a explotación que sofre a clase traballadora. E todo isto cun goberno o máis progresista de historia, denomínanse eles, máis preocupado en aumentar o gasto militar que en dar unha solución ás graves carencias e necesidades sociais en defensa dun emprego e salarios dignos. A resposta á pobreza non pode ser contención salarial e consolidación da pobreza laboral e baixos salarios. Non pode ser o diálogo social. Tampouco pode ser un pacto de rendas onde se certifique o entreguismo de comisión UGT e tampouco pode ser un novo acordo estatal de negociación colectiva onde impoñan a moderación salarial imposibilitando calquera recuperación dos nosos salarios. Precisamos, a CIGA di que precisamos incrementar salarios ligados ao IPC, voltar a incluir as cláusulas de garantía salarial nos convenios, eliminar as categorías de entrada que afectan a xente máis nova, aprobar medidas necesarias para rematar a fenda salarial e outras desigualdades e levar o debate nas mesas de negociación sobre o salario mínimo de convenio que comporte un forte aumento salarial ás categorías máis baixas. En definitiva, temos que acabar con esa visión centralista, estatalizadora e española da negociación colectiva, negadora da realidade plurinacional e sindical do Estado. Como se pode chamar de esquerdas un goberno que retrasa a idade de xubilación e recorta en pensións en vez de aumentar salarios e cotizacións? Que mantén reformas laborais que debilitan o poder de negociación dos nosos convenios cando a inflación está no 9% ou que mostra unha mellor situación económica posible, unha tasa de 11% de paro, cando a media en Europa é do 7% e só estamos por debaixo de Grecia. A reforma laboral aprobada recentemente polo actual goberno está a converter traballo indefinido en traballo precarizado. O 60% dos contratos indefinidos que se están a facer son fixos discontinuos ou a tempo parcial. No peor momento dos últimos 40 anos recortan os salarios e empobrecen a clase traballadora, porque a nova reforma fortalece a subcontratación como sistema de explotación laboral, evitando aplicar as contratas as mesmas condicións que a empresa principal, porque potencia a utilización descontrolada das ETTs, porque reforza o marco legal de explotación nos centros especiais de emprego e as empresas multiservizos, porque os expedientes de regulación de emprego enténdense como unha medida de flexibilidade laboral da empresa a cal nos vamos a subvencionar cando esa prestación por desemprego, porque reforza o convenio de empresa como un instrumento para o dumping e porque é unha reforma que consolida a estrutura estatalizadora da negociación colectiva das reformas do Partido Popular e do PSOE. Un marco estatal dominado polo sindicalismo español impide a participación da clase traballadora sometendo os acordos que se chegan no diálogo social. Como exemplo práctico do que estou a decir, recentemente acabase de asinar o convenio estatal da construcción, no cal asinan unha subida ridícula dun 10% en 5 anos, teñen unha cláusula de revisión topeada e sen atrasos, e desvían unha parte desa ridícula subida salarial aos planos privados de pensións para destinar parte do soldo ao negocio das pensións privadas reclutando os chiringuitos sindicais de part-time, onde os contratos electorais cambian de nome, son por o nome indefinido que máis mantiene a mesma precarización e precariza ainda máis os contratos que son descontinuos e traen novas formas de explotación como contratos. Un convenio de convenio da construcción que mantén as materias reservadas que prohíbe
condiciones laborales y salariales dignas para toda clase trabajadora galega. Compañeros y compañeras, no queda otra. O modelo que representa a CIGA se labró y se labra loita a loita, nos centros de trabajo, nas fábricas e nas rúas, por medio da movilización obreira, da movilización popular na defensa dos nosos intereses de clase. Non hai alternativa. As desfeitas que está a causar a crise e que vai a causar, témolas que afrontar con decisión e convencemento do enorme potencial e capacidade que ten a movilización, a loita obreira e a loita social. O conflito é a solución ante esta realidade, porque non hai mellora real das condicións de vida, non hai dereitos, non hai fin da explotación que non pase pola permanente confrontación social. Ánimo e loita.